Listo. Adelante. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Comparecemos aquí a Rolda de Prensa para dar conta, afortunadamente, da feliz chegada de unha nova remesa de fondos europeos, de fondos Next Generation ao Concello de Pontevedra. Hai unhas semanas tiñamos a boa nova tamén de que dentro deses fondos e dentro do programa de plans de sostenibilidade turística en destino estábamos propostos pola Xunta de Galicia e polo Goberno de España para recibir en torno de 2 millóns de euros que se concretarán en próximas datas, e esta semana tivemos coñecemento de que dentro dunha nova liña destes fondos Next Generation, concretamente dentro do que se contempla o Real Decreto aprobado polo Goberno de España para proxectos sostibles de mantemento e rehabilitación do patrimonio histórico ou uso turístico, a cidade de Pontevedra vai recibir 1 millón de euros. O delegado do Goberno en Galicia anunciaba a semana pasada a asignación dentro destes fondos, a asignación á Comunidade Autónoma de Galicia de 22,7 millóns de euros para actuacións en 17 concellos dentro do Plan Nacional Turístico Xacobeo 2021-2022, que, como saben, son os fondos que o Goberno de España destina a promoción e a posta en valor das rutas xacobeas a Santiago de Compostela. Por tanto, este millón de euros que vai recibir o Concello de Pontevedra está incluído dentro deste Plan Nacional do Xacobeo por ser a capital do Camiño Portugués e por ser unha dos principais hitos e os principais referentes turísticos das rutas xacobeas a Compostela. En que consisten estes fondos? Bueno, pues están destinados a dúas cuestións: a combinar por unha banda turismo e xacobeo, como estaba dicindo agora mesmo, e, por outra banda, a rehabilitación de espazos naturais, a posta en valor de espazos naturais que podan ser utilizados como recursos turísticos no entorno dos camiños de Santiago. E se enmarcan, de xeito xeral, no plan de recuperación, transformación e resiliencia, no que, a través do cal ven todos estes fondos europeos a España. Trátase novamente tamén, e isto quero poñelo en valor, dunha actuación conxunta entre a Unión Europea, que aproba estes fondos para España, o Goberno de España, que é quen decide destinar en concreto estes fondos a Galicia, que aporta os cartos en definitiva para que se podan investir en Galicia, e a Xunta de Galicia e o Concello de Pontevedra. A Xunta de Galicia selecciona unha serie de proxectos para destinar eses cartos que o Goberno de España transfire a Galicia, e o Concello de Pontevedra, pues, evidentemente, presenta proxectos que considero interesantes como este do que imos falar. Por tanto, unha actuación conxunta de tres administracións, neste caso, Xunta, Concello e Goberno de España, que dá os seus proxectos deste millón de euros. Todo este investimento está vinculado a un BIC, a un ben de interese cultural, que ten o Concello de Pontevedra desde o ano 1946, que é o BIC das Ribeiras do Lérez, que o ámbito territorial, podemos ver aquí na imaxe que temos proxectada na pantalla, vai máis ou menos da Ponte dos Tirantes, desde o Inicio da Illa das Esculturas ou a Ponte dos Tirantes, ata, río arriba, ata as proximidades do embalse de Ence, da presa de Ence, xa na zona que está catalogada como lugar de interese comunitario e de especial protección do río, e discurre por ambas marxes. Ten dous elementos fundamentais, que é todo o uso cultural e o uso social que se ven facendo do río desde hai séculos, esta ribeira do río desde hai séculos, e un elemento central que tamén está catalogado como BIC, que é o mosteiro de San Benito de Tenerife. Concretamente, trata-se un BIC calificado por este motivo como paisaxe cultural. E dentro dese ámbito, que na súa totalidade de titularidade pública, son terreos que ou ben son do Concello de Pontevedra, ou ben son de costas do Estado ou de Augas de Galicia, da Xunta de Galicia, temos que seleccionar actuacións que estean destinadas fundamentalmente a dúas cuestións: a ecorrehabilitación de espazos para uso turístico, como decía, dentro deste BIC, que espacios podemos potenciar como recursos turísticos e rehabilitalos desde un punto de vista verde e desde un punto de vista do desenvolvemento sostible, e tamén todo tipo de obras de mellora da accesibilidade, da conexión peonil e da mobilidade e do acceso a estes espacios, ademais de cuestións de eficiencia enerxética. Por tanto, que pretende o Concello con este millón de euros? Poñer en valor e recuperar este BIC de interese paisaxístico e interese cultural, como decía, que
foi degradado unha intervención humana absoluta nas últimas décadas, no último medio século prácticamente, que se transformou absolutamente, que non se parece nada ou case nada ao Vic que foi declarado no ano 1946, e trátase de ir revertindo ese proceso de humanización para iniciar un proceso de renaturalización dun espazo que sigue tendo unha importancia cultural, unha importancia paisaxística, unha importancia ecolóxica moi importante, que entendemos, por iso tamén me acompaña nos estes traballos sempre a Consellería de Turismo e ir hablando, entendemos que pode ser un elemento máis atractivo turístico da cidade. Concretamente, que pasos temos a partir de agora? Bueno, temos xa adxudicados ese millón de euros, digamos, recoñecido, incluído este millón de euros para o Río de Pontevedra dentro das actuacións do Goberno de España e da Xunta de Galicia dentro do Plan Xacobeo 21-22, e do que se trata agora é de, dentro dese BIC e dentro das necesidades que ten este BIC, decidir a que se vai destinar ese millón de euros, vale? Para isto, contemplamos tres grandes actuacións, tres actuacións xerais. A primeira delas sería a renaturalización e adaptación ao cambio climático das marxes do río Lérez neste espazo en concreto, que está contemplado cunha dotación inicial de 600.000 euros, e dentro disto poderíanse incluir diversas actuacións como a ecorrehabilitación da marxe esquerda do río, é dicir, a marxe, para que nos entendamos, que ocupaba da Fisa no seu momento, na que está tamén a praia fluvial. Bueno, aí aproveitando a actuación que está prevista por parte da Consellería de Obras tamén, coa construcción do novo vial a Monte Porreiro, de humanizar un pouco esa avenida de Bos Aires, aproveitar esos novos espacios que se creen para renaturalizar, para crear zonas verdes, zonas de arbolado, zonas de estancia, zonas de acceso ao río, que neste momento, salvo no primeiro tramo que está claro, no resto non hai zonas de acceso prácticamente ao río. E tamén a marxe dereita, a marxe que dá a parroquia de Lérez, poder tratar de algún xeito a escolleira que se fixo ali coa construcción da liña de alta velocidade frente á praia fluvial, que sabe que temos ali un muro de caldería, un muro de pedra que afea absolutamente o entorno, ademais de poder renaturalizar ou mellorar o comportamento hídrico do río interior da Illa das Esculturas, que neste momento ten agua bastante estancada e sería desexable mellorar ese comportamento e esa regeneración de agua no río interior da illa. A segunda gran actuación tería que ver coa recuperación ambiental e a mellora da accesibilidade no entorno das aceñas da praia fluvial, para que nos entendamos, dos alumnos do Lérez, que se fixo tradicionalmente a romería de San Benito, e tamén a recuperación ambiental e a mellora da accesibilidade ao mosteiro de Lérez, que está a outro lado, a outra ribeira do río. Aquí, concretamente, planteanse dúas cuestións que creo que son das prioritarias, non? Sobre todo porque enlazan con proxectos que o Concello xa ten en marcha na zona e que lle permite dar sentido, ampliar e mellorar o funcionamento deses proxectos. Se fala en concreto da construcción dunha senda que conecte a ponte do ferrocarril co mosteiro de Lérez e coa senda que baixa pola marxe dereita do río. Saben que ali estamos agora en pleno proceso de previo á licitación, pero para sair a licitación xa a primeiros de ano de 600.000 euros os fondos EUSI para poner en valor a ponte do ferrocarril, conectar a praia fluvial e a avenida de Bos Aires coa ponte do ferrocarril, que neste momento morre contra o vello túnel de Lérez. Esta actuación nos permitiría dar de saída a ponte do ferrocarril pola outra banda do río, poder conectar, por tanto, esta actuación dos EUSI con esta actuación do Plan Xacobeo e ter unha senda que nos conecta a través da ponte do ferrocarril, como mosteiro de San Benito de Lérez, con Monte Porreiro, ademais de coa senda, insisto, que baixa pola marxe dereita do río. Tamén esa zona é moi importante para nós, tanto desde o punto de vista histórico como desde o punto de vista turístico, rehabilitar o Salón do Lérez que temos ali, é dicir, se nos poñemos mirando cara ao río, dende a vía do tren, a esquerda temos a praia fluvial, a dereita temos o antigo Salón do Lérez, que saben que está en un estado de absoluta degradación, que non se pode utilizar prácticamente. Fixemos labores de retirada de árboles invasoras no seu día, pero a zona está absolutamente degradada. Que se trata? Trátase de recuperar ese espacio como espacio de lecer, como espacio de ocio, como espacio de actividade cultural, de actividade festiva dos vecinos e vecinas de Pontevedra, e que poda funcionar tamén como área de recreo, área de esparcemento
en combinación coa praia fluvial do río Lérez. E, por último, a terceira gran actuación, para este bloque de recuperación ambiental e mellorar a accesibilidade no entorno do mosteiro e das aceñas, están previstos uns 295.000 euros tamén. E o terceiro bloque, como decía, e último gran bloque de actuacións, dotado con 105.000 euros, estaría destinado a mellora de equipamentos e servicios públicos da paisaxe natural e deste equipo en concreto. En definitiva, aquí estamos falando de iluminación, de mellora de iluminación. Por exemplo, unha opción sería, unha vez que xa se iluminaron as pontes do río abaixo, seguir esa iluminación ornamental do río arriba e tamén iluminar, por tanto, a bella ponte do ferrocarril e a ponte das Palabras en Monteporreiro, mellora da iluminación en torno da praia fluvial e en xeral dos paseos laterais do río, a creación de puntos de wifi, de puntos de recarga de dispositivos móviles e, incluso tamén desde o punto de vista turístico, nos apuntaba a Consellería de Turismo, a posibilidade de ofertar aos visitantes que veñan á cidade un servicio recreativo de barcas tradicionais polo río, recuperando esa tradición de cruzar ademais entre ambas ribeiras do río con estas barcas tradicionais que nos veráns a Consellería de Promoción Económica con notable éxito pon en funcionamento e que poderían estar disponibles durante máis épocas do ano. Estas son as os tres marcos xerais de actuacións que contemplamos, pero os pasos que temos que dar a partir de agora para decidir exactamente cales destas actuacións van a sair, con que importe e ter xa proxectos concretos, requieren novamente da colaboración do Concello coa Xunta de Galicia. Os cartos xa están aprobados, pero é a Xunta de Galicia quen licita estas obras e quen adxudica, por tanto, a realización destes traballos con proxectos que fai en colaboración cos concellos implicados, neste caso co Concello de Pontevedra. O itinerario temporal para poder executar, igual que nos planes de sostenibilidade turística en destino, de 3 anos, que contamos a partir do 1 de xaneiro de 2022, en todo caso, a nosa vontade é que son obras que o Concello ten moi avanzadas, proxectos que xa temos feitos en moitos casos, porque este entorno do río levamos 2-3 anos xa traballando con costas do Estado, con o propio Concello para poder aí desenvolver toda e renovar toda esa, naturalizar toda esa marcha do río Lérez, non son este ano, senón do río abaixo tamén, dado que son proxectos, como digo, que están maduros, que están avanzados e que non teñen gran complexidade técnica, sobre todo porque os terreos xa son públicos e xa están a disposición para poder actuar neles. A nosa idea é acordar coa Xunta a súa posible actuación, o seu posible desenvolvemento non no último ano, senón a poder ser no primeiro ano destes tres, empezar con eses traballos para licitar, solicitar e poder levarlos a cabo. Por iso mesmo esperamos reunirnos á volta das vacacións do Nadal, reunirnos con representantes da vicepresidencia primeira da Xunta de Galicia, da Consellería de Presidencia, Xustiza e Turismo, concretamente da Axencia de Turismo de Galicia, para poder concretar, primeiro, que proxectos de todos estes imos poder levar a cabo, destinar a cantidade exacta a cada un deles e iniciar os trámites de licitación e adjudicación que, como digo, levar a cabo a Xunta de Galicia. Remando simplemente poñendo máis en valor esta colaboración entre administracións, esta colaboración, no caso do Goberno de España, concretada polo delegado do Goberno en Galicia, con José Miñones, que fixo tamén un labor importante para conseguir estas actuacións, e no caso da Xunta de Galicia, co vicepresidente primeiro, con Alfonso Rueda, e coa directora da Axencia de Turismo de Galicia, con Gaba Castro, que tamén mostraron unha colaboración absoluta para poder levar a cabo adiante estes traballos e que vai a ser unha realidade, pois ese investimento de 1 millón de euros na cidade de Pontevedra. Iván, cal sería a actuación prioritaria? A de conectar a ponte do ferrocarril hacia la, esa sería prioritaria? Sí, eu creo que esa é, baixo o meu punto de vista, hai que escoitar a que opina a Xunta de Galicia tamén, porque, como digo, son eles que identifican, pero, baixo o meu punto de vista, esa é das imprescindibles, sobre todo porque lle dá sentido e completa a actuación anterior que nos queda a medias dos usos dos 600.000 euros e permite que a ponte non só sexa un mirador, senón sexa unha sede de lugar de paso efectivo entre Monteporreiro e o Mosteiro, aparte de favorecer a accesibilidade turística desde a praia hasta un recurso tan importante como o Mosteiro de Lérez. E outra cousa, aproveitando que compareces, sabemos algo de esas obras
mellora paisaxística de renaturalización dos gazos, por unha parte esa, e por outra parte, cando se vai poder firmar ese contrato co CUAC para bueno, nesta parte? Nos gazos temos varios proxectos e varias líneas tamén aí superpostas, non? Primeiro, temos 600.000 euros dixeron que 600.000 euros na Ponte de Lorez, non, son 200.000. Temos 600.000 do de Dusi tamén para o Río dos Gazos, no entorno da Tablaya e da Rosalía de Castro, que están para levar a Xunta de Goberno, que espero que antes de final de ano e poder licitar, por tanto, a volta das vacacións de Nadal. E temos tamén algunha outra liña de fondos europeos na que estamos traballando para poder captar novos fondos para xa traballar na zona que está tapada, que está canalizada, e temos efectivamente, como se dicía, o convenio co Colexio de Arquitectos, que, como xa dixemos nas últimas semanas, esperamos rematar o ano con ese convenio co Colexio de Arquitectos asignado, completo, e poder sacar a primeiros de ano o concurso de ideas que dé lugar ao proxecto que posteriormente haberá que financiar. Non sei se lo hace, pero falando de por exemplo, no Río, cando se vai a un paseo na Asturias? Bueno, aí sabedes que neste caso, bueno, pues, unha cuestión xurídica, non, contractual coa empresa que tiña que executar a segunda fase dese paseo. A nos nos transmiten desde a Abogacía do Estado e do Ministerio de Gestión Ecolóxica que os problemas están absolutamente xa solventados todos e que, por tanto, a apertura do paseo ten que ser inminente, próxima, non? Pero, e logo a construcción da segunda fase, non? Que sería que chegaría ata Estribela, desde o punto da autostrada. Pero que, en principio, os atrancos que había están todos solucionados e que, pois, é cuestión de resolución de trámites administrativos, simplemente, que se poda poñer en servicios a primeira fase. Non se debe dar paso? A nos non. Hai algún plazo para comenzar as trámites para soltar estas obras do millón de euros? Do BID. Bueno, dentro destes 3 anos, en fin, 2022, 23 e 24, ten que estar a obra licitada, adjudicada e executada e certificada, xa recepcionada. Como che dicía, a nosa intención, dado que os proxectos están maduros, é que podamos empezar canto antes, na primeira anualidade, empezar xa como mínimo a licitar, non? E a adjudicar eses traballos, porque os proxectos están redactados en boa parte todos eles. Non teria sentido esperar moito máis tempo, e ademais por unha cuestión de operatividade, que comentábamos antes na pregunta que facía Serafín, canto antes llegamos a ir a esa ponte e completemos a actuación da Ponte de Lorez, mellor é. Isto está transmitido de modo informal á Xunta de Galicia, pero a Xunta entendeu aparentemente e non vai haber problemas en que se así. Obrigada. Alguna cuestión máis? Nada? Moitísimas gracias.